creo que a posición do Partido Popular de Galicia, mesmo a posición da Xunta en este tema, é sobradamente coñecida despois de todos estes días. Nos estamos convencidos de que a Xunta vai a defender en Madrid o noso dereito a permanecer no mapa financeiro nacional, con firmeza e, desde logo, sen permitir unha cesión ou calquera cesión que poida lastrar o noso futuro. Estou convencido de que a Xunta vai a tratar de facer pedagogía co Goberno de Madrid, vai a tratar de explicar cual é o sentido da nosa lei e como, comparativamente coas leis de outras comunidades autónomas, Galicia está exercendo un dereito de forma lexítimo dentro das súas facultades de autogoberno e non vamos a permitir que se faga precisamente un ataque por parte do Goberno do Estado, que debería ser todo o contrario, debería ser un dos garantes precisamente dese autogoberno. Estamos convencidos de que os representantes do Goberno galego non van a permitir que se ultraxe a Galicia, porque Galicia ten que seguir permanecendo e, ademais, ten que liderar precisamente o sistema financeiro tamén estatal. E non vamos a permitir que se nos obrigue a que as entidades financeiras de Galicia teñan que abandonar Galicia, teñan que facer as maletas para irse de Galicia. Nós temos que ser os líderes do noso propio futuro, e Galicia así o manifestou a través de unha lei do Parlamento.